percorremos o universo en busca de algún verso. Nos libros a imaginación atópase a cachón. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a única fonte de enerxía é a imaginación. Unha crise enerxética asola o planeta. O Consello de Sabios Fantásticos decidiu enviar a 4 intrépidos cosmonautas para buscar a imaginación pola galaxia. Sí, buscaremos. Fiuncho! Fiuncho! Desprega o ten de aterraxe. Ajá. Preparadevos para tomar terra. Pero, modiño, que os días de feira hai moita xente. Bo, con este vai ser difícil. Xa verás que gran piloto son. Pois sí que fixeches hoxe unha boa aterraxe. Sería bo que se acostumara a facelo sempre así. Recoiro co pó de estrelas. Que morea de xente. E cantos postos diferentes. Tende cuidado, non vos perdades. Eu quero ver todos os postos. Xa haberá tempo para todo. Oh, a min ven un cheiro que recende. Será o cheiro do polvo a feira e do churrasco. E dos churros. Pareceme a min que hai fame hoxe. Imos ás carpas comer algo. Comandante, mira cantos libros temos aquí. Comandante. Onde estará esta xente? Recoiro co pó de estrelas. Fiuncho! Onde se metería este paspán? Fiuncho! Ai, mira que o avisei. Aquí hai moita xente, o máis fácil é perderse. Só se lle ocorre a Fiuncho perderse antes de comer, coa fame que eu teño. Fiuncho! Nós fomos por ali e el non estaba. Seguro que foi por alá. Imos buscalo, que eu tamén teño larica. Fiuncho! Recoiro co pó de estrelas. Por fin aparecedes. Mira que perdervos. A ver, quen se perdeu aquí? Pola túa culpa aínda non probamos o polvo. Non vos anoxedes. Atopei un posto con libros e queixo. Vencas, escolle un libro. Eu mentres. Ocúpome dos queixos. Este libro parece divertido. E este queixo moi saboroso. Xa temos libros e comida. Volvamos á nave. Título: O neno perdido. Autor: Xelís de Toro. Ilustracións: Fran Bueno. Editorial: Xerais. Non hai moito tempo que ocorreu a historia que narra neste libro o xurelo escritor. É unha historia que pasou no medio do océano. Un día que o mar andaba todo revolto, cheo de barcos que andaban dando voltas de aquí para lá, sen ton nin son, pois resulta que este batifondo non deixaba pegar ollo aos animais que viven no mar. E decidiron organizar unha reunión e mandar alguén alá arriba a se informar. Temos que enviar un vixía que nos vaia informando do que arriba está pasando, dixo o lorcho. A ver, ti, Arroaz, que sempre chegas e nunca vas. Fai algo de proveito para ganar o sustento. E mandárono á superficie do mar para que fora botar un ollo. Cando chegou alá arriba, o Arroaz quedou pasmado, porque alá había barcos pesqueiros, dornas, helicópteros, avións, por haber, había ata un submarino.
Debe ser algo ben gordo, pensou a Road. Senón non se explica tanto batifondo. Vou facer así como a quen, a ver se non me ven, e mentras vou pasando, escoito o que están falando. E así o fixo, e cando nadaba por diante dun barco pesqueiro, escoitou a un vello mariñeiro dicir: nada, nin rastro do pequerrecho. E coa mesma, o Arroaz foi para o fondo a informar os seus compañeiros. Chegou ali e díxolles: andan ao berberecho. O berberecho no medio do mar. Iso é o que veñen buscar? Preguntou o polvo extrañado. Se non me queredes crer, ide vos mesmos ver, respondeulle o Arroaz. E iso foi exactamente o que fixo o polvo, seguido por unha recua de sardiñas, porque non podían dar crédito a que os homes andiveran tan despistados. En chegando alo arriba á superficie do mar, o polvo sacou un tentáculo por enriba, amarrou unha sardiña e díxolle: a ver, sardiña, vouche sacar por enriba a miña. E así ti, sin lentes, miras o que ocorre a rentes. A sardiña mirou e escoitou o que puido, e cando se deu por informada, fíxolle un aceno ao polvo e volveron todos para o fondo do mar. E cando chegou ali, díxolle aos compañeiros: o que están buscando non é un berberecho, é un pequerrecho, un neno perdido. Un neno perdido, dixeron os outros, e nese mesmo momento organizáronse para saír á procura do neno. O primeiro que deu a voz de alarma foi o cangrexo, porque dende abaixo viu o cueiro do rapaz aboiando na superficie do mar. Alá se xuntaron todos e foron nadando onde estaba o rapaz, e matinaron unha maneira de levalo de volta para a terra. O polvo pensou que a mellor forma era facer un colchón de sardiñas que o fosen levando navegando ata a praia. Claro que antes tiveron que cambiarlle os cueiros ao rapaz, cousa que lle tocou facer ao polvo porque tiña 8 mans, porque as sardiñas negábanse a levalo así de perdido como estaba. Fixéronlle un cueiro de argazo e despois as sardiñas amoreáronse todas xuntas debaixo do rapaz e foron navegando, navegando e navegando ata que o deixaron na praia. E as xentes que estaban na ribeira esperando preguntábanse: e logo, quen o trouxo ata a area? E dicían outros: e logo quen había de ser? Pois a marea. A imaginación hai que usar para aventuras poder inventar. Se usa a tua imaginación, os xogos terán máis diversión. A imaginación hai que usar para os colegas do cole namorar. Se usa a tua imaginación, poderás vencer un dragón. A imaginación hai que usar para aventuras poder inventar. Se usa a tua imaginación, os xogos terán máis diversión. Para ser un marillo e navegar, a imaginación hai que usar. Se usas a tua imaginación, podrás ser piloto de aviación. Sí. A imaginación hai que usar para aventuras poder inventar. Se usas a tua imaginación, os xogos terán máis diversión.